50 minutos, don Santiago Losada Paletó. Moi bons días. Buenos días, don Ramón. Aquí estamos traendo a chuvia para non ter que ir regalar as cebolas. Pedimos que nos mandaran chuvia. Parece ser que somos de lei, Tiña que chover, Algo tiña que chover, facía falta. Facía falta. Don Santiago, hoxe é noticia que o Concello concedeu ao Arzobispado de Santiago a licencia para realizar a restauración e rehabilitación integral da Torre do Reloxo, cun orzamento de execución de 1.705.000 euros. Nos coñecemos a Torre da Berenguela. Bueno, é conocida como a Torre da Berenguela, pero o nombre real é a Torre da Trinidad, aínda que tamén é conocida como a Torre da Rosa, porque é como un pau para arriba, dado que a parte da mitad para baixo é plateresca e está rematada por Domingo de Andrade en barroco gallego a parte de arriba, ou sea que é como un pau con unha rosa encima que é onde remata o traballo de Domingo de Andrade. Torre que ten a famosa campana de Berenguela. Bueno, en realidad é a Santa Bárbara. Ten as campanas son Santa Bárbara, a calandra que toca os cuartos, e a Santa Ana, que é unha pequena que está en reserva, que por eso esas campanas, daí, aínda que non o sabe moita xente, as Marías, as hermanas Fandiño Ricard, cando eran tres, alá polo ano 42, se lle chamaba as Marías, pero das Marías viña precisamente polas torres esas, polas campanas das Berenguela, da Torre da Trinidad, que lle chan as Tres Marías, que tamén hai quen dice que o das Tres Marías é porque as estrelas que forman o círculo do planeta Orión, que son a protección o círculo daquela, tamén se lle chama as Tres Marías. É que as primeiras se atopan actualmente no claustro da catedral reservadas. Pero xa digo, a campana grande, que tamén a historia dice que traballaban 12 sastres ou zapateiros, podían traballar debaixo polo diámetro que ten, pois resulta que na fixo o primeiro que presentou a grande, había unha máis pequena, que despois pasou a ser a calandra, que é a dos cuartos, a que dá os cuartos. Pois a máis grande foi xa por a Bocanegra Sibaja, ou sea, un arzobispo que estuvo aquí, que foi ao mesmo tempo o arzobispo que veu de Granada para poñer o alcantarillao que empezou na Algalia ou Algara, porque en realidad é Algara, Gineta ou Civeta, que ten unha glándula anal, como os árabes ou os hebreos, que son os que fixeron o barrio xudeo, porque moita xente fala do barrio xudeo de Lugo ou de Ribadavia, pero o primer barrio xudeo, ou sea, a ciudad xudea, é Santiago de Compostela. Que estaba onde está a Rúa Xerusalén, por exemplo. Está a Rúa Xerusalén, e ao margen deso, eles foron os inventores das calles cos arcos, así, cos arcos típicos daquela, porque pasaba unha cousa. Os xudeus, que, por exemplo, na Rúa Vilar, que vemos moitos comercios que teñen escaparates, en realidad, na parte de dentro, estaban os orfebres, os sastres, os que facían as cordas. Na Rúa do Vilar. A Rúa do Vilar e a Rúa Nova. Aínda que o Franco tamén tuvo, desde o 58 ao 42, tamén tuvo, e incluso hubo un cine, o París, o Cine París. O Cine París estaba na Rúa do Franco. Na Rúa do Franco, no número 50. Número 50 no da número Rúa do 50, Franco. E de feito eu teño fotografía que publiquei no seu día no periódico Santegó. Publiquei e saleu a foto, que incluso me facía gracia por unha cousa. Hai unhos rapaces e había un can, para que nunca falta un can nunha merenda. Naquela fotografía tamén había un can. Ou sea, hai un can, non? Eso era entre o 42 e o 58, que é a última casa antes de chegar á rúa bueno, entre barrios, ou entre murallas. Entre rúas. Digo eu, pero tamén na Rúa do Franco, desto tamén falamos nalgúna que outra ocasión, había soportais na propia Rúa do Franco. Era esa zona, que digo eu, exacta, precisamente, que teño a fotografía en esa zona, donde estaba además o Cine París, non? É que na Rúa do Villar chegou a haber 7 cines,
que aquí todo falamos do Llago. O Llago montouse a partir do ano 1945, que se inaugurou 25 de enero do 1945, porque ali en realidad o que estaba era o edificio de Correos. Estuvo ali que ainda hai quen se acorda ou se lembra, máis ou menos xente da miña edad, cando tiña as cabezas dos leós, tiña dúas cabezas dos leós ca boca aberta, que era por donde se botaba as As cartas. cartas. Cando os rapaces, cando éramos con unha golfería, pero distinta da hora, non había malicia, non había maldad ou malas como hai agora. E ao mellor viñamos a unha muller que iba a botar unha carta, e botaba a carta simplemente, e dicíamos, señora, usted dixolle para onde iba? É que xo leva escrito, pero se non lle di dentro, como hai tanta xente que ten tantas cartas, non lle dá tempo a lelas todas. E o mellor a muller puñíase a berrar contra a boca do león. Vai pa Argentina, vai pa Argentina. O sea, quere dicir que esta golfería tiñamos os rapaces. Non? Eu me acordo, pois ali había na Rúa do Franco o Pepe Caralladas, non sei se Si o Pepe Caralladas que tiña xuegos de man e tal, era onde íbamos os rapaces a comprar os polvos cheirentos. Eu me acordo de ir ali a comprar os polvos no Franco cheirentos, sí. E que despois ibas ao cine, tirabas aqueles petardos e o olor era nauseabundo. As bombas fétidas. Pois tiña de todo ali o Pepe. Que el tiña todo para os xuegos de magia e todo eso. Me acordo de fai moitísimos anos. E tamén vendía as almendras garapiñadas, tamén tiña. O Pepe tamén? Pepe tamén, sí. Era un simpático. Eu estaba moito por ali porque eu en realidad criei-me naquela zona, ou sea, entre as casas reales e a Rúa do Vilar, porque traballaba no número 13 da Rúa do Villar, en Enrique Carballido. Tamén íbamos ao Bar Rois, que é increíble que o Bar Rois... O Bar Rois chegou a vender 4.200 bocadillos de calamares que en realidad eran potes, non eran calamares, porque ibas ao váter e tiñas que ir andando por encima dos sacos que viñan, así como viñan das Rías Baixas, tirábanos ali no espacio ese, e pisabas e os pés andabas un pouco como flotando, non? Onde estaba o Bar Rois? O Bar Rois estaba onde ahora está o Llago, por aí. Sí, o San Llago, unha cosa desas. Anda. Frente ao Coruña. Un día había que facer un especial deses bares que formaron parte das nosas vidas. Na calle da Raíña había máis bares que casas. Quere dicir que había casas que tiñan 2 bares. Unha casa, 2 bares. 2 bares na mesma casa. E ainda queda algún como o Lugo, a casa o Lugo, o Llago este, ou o Coruña enfrente, que tamén despois pasou a chamarse outro nombre. Ali era onde estaban os murciélagos. Os murciélagos eran uns barbeiros que tiña o anai e máis o Manolo, un hermano, traballaban no Correo Gallego, non? Daquela tiñan ali e iban con guitarras, eu iba pa ali e cantaba con eles. Como eu cantaba canción mexicana e guarachas e cousas desas na orquesta, pois iba con eles e cantaba ali cos murciélagos, que eran de Sar. Eran uns chavales que eran de Sar, estaban no Coruña. Eu non sei se o propietario, que eu conocín, que José Luis, si era de Sar, pero el ali tiña os chavales de Sar, iban ali, ou sea que esta movida de Sar, que hai agora co conto folclórico e todo eso, xa ven desde esa época que aqueles que fixeron aquelo, fixeron despois lo outro. Pois estou pensando que un día temos que facer ese repaso, eses bares, moitos deles ata ainda fai pouco existen. había. O meu gato negro ainda está, o gato negro, tamén. a Juanito ali, a señora María, ali o Pataca xa... O Pataquiña, a Pataca Brava, non? Que facía a Pataca Brava. Que era o Negreira. Se quedaba o que fervendo co picantón. Pois tanto do casco histórico tamén do ensanche, que eu lembro, por exemplo, estou falando de memoria, o Zum Zum, o Lucky, el Royal... Bueno, esos xa non son da miña época. Non, son un poquinho máis avanzados. Porque que eu nesa época xa andaba nas orquestas, e xa andaba máis. Era máis fácil verme por Santa Eugenia de Ribeira, por Muros, ou por Puentareas, que verme aquí en Santiago. Querido Santiago, que nos chegan as noticias das dúas. Gracias por pois volvemos a seguir falando da catedral. Pois para a semana seguimos falando da catedral. Porque o Santiago, que en principio vemos que a fotografía que é Pedra Blanca. Para a semana desvelamos. Comentamos eso, vale. Santiago, muchísimas gracias. Hasta sempre. Damas y caballeros, volvemos mañana. Feliz tarde. Adiós.